Boas noites, señoras e señores. Arrancamos semana aquí en As Pontes hoxe na televisión local da nosa vila e comezamos falando de verán e de que xa está activo o servizo de socorrismo na Praia do Lago. Un servizo que vai estar neste caso operativo ata o mes de setembro, que garante a seguridade dos veciños e veciñas, visitantes e, por suposto, dos bañistas. A Praia do Lago conta na pasada semana co servizo de socorrismo do Real en activo e que estará en funcionamento ata o 15 de setembro entre as 12 do mediodía e as 8 serán de xeito ininterrompido. Dous socorristas encargaránse a diario de garantir a seguridade neste espazo e controlar que se realice un desfrute responsable durante a tempada estival, xa que entre as súas funcións están o realizar labores de vixiancia, prevención e intervención rápida ante posibles incidencias, o que contribúe a incrementar a seguridade e a tranquilidade tanto das persoas usuarias como das súas familias. A isto hai que sumar que a bandeira azul xa ondea tamén no Real Pontes, o que acredita a calidade das augas, a xestión ambiental, a seguridade e os servizos que se prestan neste enclave. E ademais dese servizo de socorrismo tamén está activo dende o pasado venres unha nova edición dese parque hinchable infantil, unha iniciativa do empresario local Nolo Tojeiro e que, como o pasado verán, foi todo un éxito, este ano repite. O Parque Acuático do Lago das Pontes volvía a abrir o pasado venres as súas portas. A actividade, impulsada o verán pasado polo empresario pontés Nolo Tojeiro, de seguro que volverá a ser todo un atractivo ao longo das vindeiras semanas para veciños e visitantes, ou igual que o pasado verán, onde moitos foron os que se animaron a probar as distintas zonas desta infraestructura de 750 metros cadrados. A atracción, que conta con capacidade para 30 persoas, está aberta a nenos e nenas de 6 anos en diante, ademais de adultos. E para poder desfrutar da mesma é obrigatorio o uso de chaleques salvavidas, o que se suma un socorrista específico que se vai encargar de velar pola seguridade neste espazo. Tobogans, unha cama elástica, un rocódromo ou unha plataforma con obstáculos son algúns dos elementos dos que podrán desfrutar todos aqueles que ata finais de agosto visiten o Real Pontés e a un prezo de 10 euros por media hora de xogo. En canto ao horario de apertura, o hinchable estará operativo de luns a domingos, de 11 da mañá a 9 da noite. E igual que acontecía o pasado ano, os menores de entre 6 e 12 anos terán que ir acompañados dun adulto, mentres que os adolescentes de entre 13 e 17 terán que presentar unha autorización asinada polos pais ou titores legais para poder subirse. Cambiamos de asunto porque a Xunta de Galicia vai desenvolver este mesmo xoves unha nova proba de funcionamento das sereas do Encoro da Ribeira. Será ás 11 da mañá e, como sempre, poderemos escoitar ese son que nos avisa no caso de que o Encoro da Ribeira colapse. O Encoro da Ribeira realizará esta semana un novo simulacro de funcionamento das súas sereas. Vaise o xoves e novamente a Xunta de Galicia activará o sistema de sereas da Presa das Pontes para comprobar o seu correcto funcionamento e tamén para que a poboación se familiarice con este tipo de sinais acústicos no remoto caso de que o Encoro Pontés colapse. O simulacro desta semana será semellante ao xa realizado o pasado mes de febreiro. De feito, os sistemas de sereas ubicados no propio Encoro da Ribeira, no Poao do Muiño e na rúa Alcalde José Vilao e Pajón comezarán a soar en torno ás 11 da mañá, con diferentes intervalos e incluindo a advertencia de que se trata dunha proba de funcionamento. Durante a sesión está previsto que se conte coa participación de persoal de Augas de Galicia, Protección Civil, a Xunta, a Delegación do Goberno e Endesa como titular da infraestructura, ademais do Concello das Pontes. Conta atrás para a noite máis máxica do ano e para que Pontes e Pontesas xa se están a preparar. Mañá chega a noite do San Xoán e dentro do Concello novamente apostan pola noite meiga. Oitava edición dunha convocatoria na que teremos música, boa comida, actividades de animación e iniciativas para todo tipo de gustos e idades. A tradición, as lendas, a maxia do lume e solsticio de verán volverán darse mañá a man na Canle Cuarta cunha nova edición da agardadísima Noite Meiga, que este ano celebra a súa oitava convocatoria. Consolidada xa como unha das citas imprescindibles do calendario estival pontés, para esta edición o Departamento Municipal de Cultura volvía a apostar por unha serie de actividades do máis variopintas para todo tipo de idades e que vai fusionar o talento das artes escénicas co ambiente de festa, con teatro en directo, música, a tradicional sardiñada popular e, como non, o acendido da fogueira do San Xoán á medianoite para escorrentar os malos espíritus na noite máis curta do ano. A programación de mañá arrancará ás 7 da tarde, con diferentes actividades de animación de rúa inspiradas na maxia e nas tradicións da noite do San Xoán, e onde, por suposto, haberá meigas e trasnos que serán protagonistas de lendas, bailes e xogos participativos para o desfrute de persoas de todas as idades e ata dunha obra de teatro. Xa dende as 8:30 poderemos desfrutar da sardiñada popular e dende as 10 menos cuarto e ata case a medianoite seguirán as actividades de animación para pequenos e adultos.
A música da xornada será cousa da Orquestra La Banda de Ayer, que ofrecerá o seu primeiro pase entre as 10:15 e as 12 menos cuarto da noite, xa que poucos minutos antes das 12 teremos nova dramatización sobre San Xoán e un espectáculo de percusión, ademais do acendido da luminaria. Posteriormente, chegará un segundo pase de La Banda de Ayer e para pechar a noite, dende as 2 e ata as 4 da madrugada, contarase co DJ Alex Romero, que amenizará a xornada. Cambiamos de asunto porque temos que agora falar neste caso das acampadas na natureza de Vilarbo que van a arrincar nuns días nesa zona natural do Concello das Pontes. Ata mañá mesmo aínda está aberto o prazo para participar neste caso nos campamentos multiaventura e cos que se iniciará unha nova quenda destas acampadas que cumpren 38 anos. A área natural de Vilarbo xa está a prepararse para acoller unha nova edición dos campamentos na natureza de Néboa. Será a convocatoria número 38 destas acampadas e que se van a encargar de inaugurar o vindeiro 3 de xullo os campistas das quendas multiaventura. De feito, aínda ata mañá se poderá formalizar a matrícula para tomar parte nestes 10 días de actividades deportivas, de aventura e convivencia, en as que se vai traballar o respeto polo entorno, o compañeirismo, a autonomía persoal e os hábitos de vida saudables. Para iso, abonda con cubrir a folla de inscripción que podemos descargar dende a web da Escola de Tempo Libre Néboa e entregala en horario de mañá na Oficina Municipal de Deportes, ubicada no primeiro andar da Casa do Concello. Mais tempo haberá para anotarse nos campamentos Robinson para nenos e nenas de 7 a 11 anos e que se van desenvolver xa a finais de mes entre os días 23 e 30 de xullo. Neste caso, o trámite a seguir será o mesmo, xa que a documentación e o formulario de matrícula deberánse entregar na Oficina Municipal de Deportes, tendo como prazo ata o 15 de xullo. E hoxe tamén toca falar do nome propio, o de Cintia Arias, responsable da plantación Vieiteiras e que se vende facer cun dos premios PEL 2026 outorgados pola Deputación da Coruña. Proxecto Vieiteiras, liderado pola pontesa Cintia Arias, fíxose cun dos premios PEL 2026 outorgados pola Deputación da Coruña, coa fin de recoñecer o talento, a innovación, a capacidade de xerar emprego e o compromiso co territorio das empresas, autónomos e iniciativas emprendedoras da provincia. Vieiteiras acadou accésit na categoría de mellor iniciativa de territorio sostible, da man da súa produción agroecolóxica baseada na recuperación do patrimonio rural familiar, a soberanía alimentaria, o relevo xeracional e a modernización do sector primario, e da que o xurado salientou a súa capacidade para conectar innovación agraria, igualdade, biodiversidade e compromiso co territorio dende o rural galego. Por diante quedaba a microempresa biotecnolóxica Encicas Bio de Santiago co seu proxecto de economía circular no que se traballa con materias primas locais, especialmente a castaña galega, para xerar novos produtos de alto valor engadido. Cintia Arias foi a encargada de recoller este merecido premio nunha gala que tivo lugar o venres pasado no Coruña Estudio Inmersivo da cidade das TIC. Nesta edición batenose récords de participación cun total de 145 candidaturas e das que se recoñeceron proxectos empresariais pola súa idea de negocio, impacto no territorio, innovación, responsabilidade social, capacidade de transformación económica e social e contribución á creación de emprego. Empresas como Nubeiro Labs de Cabanas, a consultora La Tribu Verde de Oleiros, o diario digital Que Pasa na Costa, a compañía Chévere Producións, os obradoiros de artesanía Frouma Atlantic Cut e Sanín Percusión Tradicional e a queixería Queizuar, xunto coa mención especial por a súa traxectoria xornalista Isidoro Valerio, completaron o listado de galardoados destes 8º premios PEL. E falámosles agora dunha interesante iniciativa formativa porque mañá novamente o local social das Paiceiras en Ribadeume vai acoller unha nova sesión formativa organizada dende Euroeume. Neste caso, vas a abordar a saúde mental das persoas cuidadoras. O local social das Paiceiras vai acoller mañá unha nova actividade incluída no programa Familias Cuidadoras impulsado en Euroeume. Nesta ocasión, o obxectivo é que precisamente aquelas persoas que sempre están a velar pola boa saúde e cuidado dos demais presten atención á súa saúde mental, con prácticas e consellos que as axuden, porque moitas veces esquecemos que para soster os demais, primeiro, témonos que soster nos mesmos. Así, mañá en Ribadeume vai estar a enfermeira Consuelo Carballal Balsa, experta en saúde mental, e que dende as 5 da tarde dará conta da súa experiencia clínica e humana neste ámbito. Dende ferramentas de benestar e apoio emocional ata pautas básicas orientadas á prevención do desgaste mental dos que adican a súa vida ao cuidado e protección dos demais, integrarán o contido dunha sesión que vai ser de participación libre, pero eso sí, con inscripción previa, xa que as prazas son limitadas. Para anotarse, abonda con telefonar ao 981 44 06 68. E da Asociación de Veciños de Ribadeume, a Asociación Veciñal das Campeiras, porque xa teñen en marcha unha nova edición da súa exposición de traballos dos distintos cursos postos en marcha ao longo deste último inverno. Mañá teremos a última oportunidade de visitar esta mostra en horario de 11 da mañá a 1 do mediodía.
A Asociación de Veciños das Campeiras xa ten aberta a súa mostra de traballos correspondente aos obradoiros e talleres que estiveron a desenvolver durante o inverno. Clases de bordado, restauración de mobles, encaixe ou talla de madeira foron algunhas das especialidades que se impartiron no local social da Rúa Covelos nestes últimos meses e das que agora podemos ver o gran resultado da creatividade e ideas de todos os seus alumnos e alumnas. O pasado venres a tarde, no local do colectivo, abríase ao público a mostra de todos estes traballos en os que atopamos bolsos, mantelos, fermosas camisas con encaixe, tonéis de viño restaurados, antigos muiños do café, conxuntos de cadeiras e mesas que viven agora unha nova vida e cun aspecto máis moderno e diferentes artigos do máis especiais elaborados polos alumnos e alumnas destes talleres. De plumas, penacho de espuma, como de cerveza, como rubia trenza que no cesa. De subir a lo hasta la azotea a mirar el cielo. ¿Dónde vives ahora? En una casa baja. ¿Dónde pasas las noches? En tu cama descarta. Sobre tu sonrisa rota. Rápido García, yo te la compongo. Se reparan botas, bolsos de cuero y alpargatas, canastos de mimbre, diademas de borlas. No hay nada más, mientras nuestros labios se quieran besar. Que no hay nada más, que no hay nada más, mientras nuestros labios se quieran besar. Que no hay nada más, mientras nuestras bocas se quieran besar. Te la remiendo. Ainda temos ata mañá martes para pasarnos pola Rúa Covelos e visitar esta fantástica colección de artigos. Iso sí, tan son horario de mañá de 11 a 1 da tarde e de xeito totalmente gratuito. E repasamos agora un dos acontecementos estrela da fin de semana. A nova edición da xuntanza de exxogadores, directivos e tamén adestradores do Clube Deportivo As Pontes, do CD Endesa e tamén do Calvo Sotelo. Xuntanza que lograba reunir a preto de 100 persoas o pasado sábado no Lar de Endesa. A historia do fútbol pontés non se entende sen aquelas persoas que soaron nestas últimas décadas a camisola e defenderon as súas cores no campo, no banco técnico ou na dirección administrativa. Enténdese dende os recordos de tempadas pasadas, lembranzas que o pasado sábado volvían ao presente da man da cuarta edición da xuntanza de confraternidade de antigos xogadores, técnicos e equipos directivos do histórico Calvo Sotelo, o recordado Clube Deportivo Endesa e o actual CD As Pontes. A convocatoria xa consolidada como unha cita imprescindible no calendario sociodeportivo local volvía a ser todo un éxito de asistencia con case 100 de persoas, non só de diferentes puntos de Galicia, senón tamén de Asturias ou a Rioxa, e que volvían a acudir a chamada de dous nomes moi coñecidos da entidade, o que foi presidente, José da Silva, e o exdelegado, José Antonio Pena. A cita non só contou con grandes figuras do fútbol pontés das últimas décadas, senón tamén co respaldo das autoridades locais, da man do alcalde Valentín González Formoso e a concelleira Elena López, e que quixeron acompañar a estes veteráns do balonpé nunha xornada tan significativa que arrancou cunha foto de grupo co lago como escenario.
Dende alí tocaba desplazarse ao lar, onde os participantes puideron rememorar os seus anos mozos cun vídeo homenaxe, compartir confidencias e, por suposto, desfrutar dun sabroso xantar e con agasallo conmemorativo da cita para todos os presentes. Qué bonita la vida, que da todo de golpe y luego te lo quita. Te hace sentir culpable, a veces cuenta contigo, a veces ni te mira. Qué bonita la vida. Qué bonita la vida, cuando baila su baile, que se vuelve maldito. Cuando cambia de planes, ahora juega contigo, tras tantas comparte. Qué bonita la vida. Tan bonita es que a veces se despista y yo me dejo ser. Y tan bonita es vida lo que me das, vida tu caminar, vida que arranca cobarde, que lucha, que sueña y que perderás, vida que vuelve, vida que sola estás, vida repleta de gente que nace, que vive, que viene y va. Qué bonita la vida, tantas veces enorme, te acaricia y te mima, te hace sentir tan grande, a veces eres un niño, a veces enemiga. Qué bonita la vida. Qué bonita la vida, qué regalo tan grande que luego te lo quita, te hace no ser de nadie. Co éxito desta cuarta edición queda ben claro que o espírito do Calvo Sotelo, o CD As Pontes e o Clube Deportivo Endesa se quedou máis vivo e que toca xa ir traballando na que será a edición número 5 desta cita co fútbol pontés de todos os tempos. E onte día 21 celebrábase o Día Internacional do Yoga, unha disciplina hindú que cada vez gaña máis xeareiros e xeareiras aquí na nosa vila. Dende o Centro de Benestar Levana organizaban unha xornada de yoga ao aire libre, tamén para principiantes e para os que están máis formados nesta materia. Unha cita que lograba reunir a moitas persoas nos xardíns municipais. As Pontes sumouse onte á celebración do Día Internacional do Yoga, unha festa que se desenvolveu en todos os puntos do planeta para render homenaxe a unha disciplina hindú que cada vez gaña máis adeptos. Foi da man do Centro de Benestar Levana, que onte á mañá desenvolvía unha clase aberta de iniciación ao yoga nos xardíns municipais. A instructora Lidia Vilaboi foi a encargada de dirixir unha sesión na que, ademais de posturas moi sinxelas, tamén se traballou a meditación e a relaxación. Veciños e veciñas con máis ou menos experiencia nestas técnicas milenarias se sumaron a esta convocatoria e que se dividiu en varias partes. Así, durante os primeiros minutos, explicouse en que consiste esta disciplina. A continuación, os presentes levaron á práctica varias posturas corporais e movementos, os coñecidos como asanas, que permiten mellorar a firmeza e elasticidade muscular para continuar cuns minutos de relaxación guiada e ata con varias técnicas de meditación, a base de exercizos de respiración. E que o yoga vai gañando adeptos día tras día, e na nosa vila non ia ser diferente. De feito, os seus beneficios están máis que contrastados, tanto para o corpo como para a propia mente. Resistencia, flexibilidade, enerxía, concentración ou hixiene postural son algúns dos seus incontables beneficios e que están ao alcance de persoas de calquera idade ou condición física. Ímonos agora co acontecemento deportivo estrela da fin de semana, aínda que iso sí, as altas temperaturas e o aviso por alerta laranxa emitido dende a Xunta de Galicia obrigaba onte mesmo a suspender a carreira de mini BTT, neste caso organizada dende o Clube Ciclista Terras do Lume. A que así que se disputaba era a carreira absoluta que tiña lugar na tarde do sábado, aínda que finalmente a proba tivose que suspender a media carreira. Iso sí, tivemos gañadores e gañadoras. As altas temperaturas registradas esta fin de semana tamén deixaron a súa pegada na cuarta edición da carreira de BTT Xece o Vila das Pontes e que finalmente a proba de mini BTT que ia ter lugar onde mesmo quedaba adiada pola alerta meteorolóxica emitida dende a Xunta de Galicia. O que sí que se puderon disputar cando menos parte da súa proba foron os e as ciclistas da proba para adultos e que tivo lugar na tarde do sábado. Iso sí, foi unha xornada máis complicada e que non se puido disputar ata o final, xa que 2 accidentes obrigaban a sair os servizos de emerxencia deixando a proba sen a
obrigatoria a presenza de ambulancias, polo que houve que suspender a cita cando só se levaban un par de horas de competición. Iso sí, houve igualmente gañadores, xa que a organización premiou a aqueles corredores e corredoras que ata o momento da suspensión ían por diante na clasificación da xornada. De feito, na proba Elite e Elite Sub-23, o mellor foi Jorge Aguín, do Grupo Deportivo Supermercados Freud, que sumou 5 voltas ao circuito pontés, seguido do seu compañeiro de equipo Miguel Rodríguez Novoa e Roberto Freire Leix, do Toxo PC. En féminas, Lara Lois, do equipo Xesteiras, foi a mellor na proba pontesa e tamén lograba o mellor rexistro na categoría Sub-23, seguida de Raquel Román, do Extol Zambora. En canto a representación local, Marcos Gómez do Aspontes Clube Ciclista foi oitavo na proba Elite masculina, ademais de 15º na clasificación Sub-23. Na proba júnior, os mellores foron Marcos Rodríguez, do Academia Postal de Maceda, e Iris Santana, do Coruxo. E na proba cadete, Guillermo García, do Avanza o Porriño, e Marta Utrera, do Xesteiras, coparon o primeiro escalafón do podium nas súas respectivas probas. En categoría infantil, primeira posición para o Clube Ciclista Cambre, con José Manuel Rouco, na proba masculina Eroa García Blanco, e xa na modalidade máster, en mulleres gañaban Carolina Díez, do Creto Bikes, na proba máster 30, e Beatriz Vicente, do Podium Team, na modalidade máster 40. En homes, a primeira posición en máster 30 foi para Manuel Ángel Parada, do Xesteiras, co pontés Iago Pico en segunda posición, e Alberto Freire, do Clube Ciclistas Pontes, como sétimo clasificado. En máster 40, empoñase Samuel Obaña, do Toxo PC, cos ponteses Marcos Fernández como 12º clasificado, Roberto Pena, 2 postos máis atrás, e o ciclista do Terras do Eume, Manuel Freire, en 22ª posición. En máster 50, Antonio Rodríguez, do Ourense Termal, foi primeiro, na mentras que César Maroño, do Ciclismo As Pontes, ocupou a 10ª posición. E finalmente, en máster 60, gañaba o integrante do Viciosos Rías Baixas, Manuel Bugallo. Pois, señoras e señores, así nos despedimos. Nos volvemos mañá, como sempre, 9:30 da noite, aquí en As Pontes, hoxe na televisión local das Pontes. Teñan moi bo descanso.